prácticas en Italia, Portugal ou a Bretaña francesa grazas ao Erasmus. Alumnos e profesores do CIP de Coroso sumáronse a este proxecto para complementar a súa formación. O curso 24-25 está a piques de rematar, polo que o alumnado e profesorado de FP que este ano se apuntou ao Erasmus xa está de volta. Así é no caso do CIP de Coroso, que este ano sumouse novamente a esta iniciativa. Tivo dúas modalidades, o Erasmus para ciclo superior e outro para medio e básico. Italia foi o país no que estiveron o alumnado e o profesorado de automatización e robótica industrial. Concretamente en Módena e Reggio Emilia, que están moi cerca de Bolonia. Estiven facendo cunha modalidade que se chama Job Shadowing, que consiste en ir ver como traballan os profesores de alí. Estiven en Reggio Emilia vendo un pouco o centro e as instalacións que teñen a empresa de formación a que fun, e despois en Módena estiven asistindo a unha clase de diseño industrial. A verdade é que animo a todos os profes que queiran participar, porque é unha pasada estas oportunidades. A coordinación Erasmus neste centro funciona genial. E destaca a importancia de motivar os alumnos para que tamén formen parte do Erasmus. Se ven que os profesores estamos interesados tamén en facer este tipo de modalidades, eles tamén se van a apuntar moito máis fácil e moito máis rápido. A verdade, notase bastante tamén cando o profesorado dese ciclo en concreto fixo algunha modalidade, o alumnado tamén é máis fácil que se apunte, tanto de ciclo superior como de ciclo medio. E neste ano concretamente 3 alumnos meus foron tamén a Italia, a outras zonas non me cadrou de podelos visitar e podelos ver, porque estaba máis hacia o norte e eles máis no sur de Italia, pero sí que houve moi boa acollida, polo menos no ciclo que eu imparto de automatización e robótica industrial. Os seus alumnos gozaron da súa estancia en Italia, unha experiencia que recomendan vivir alo menos unha vez. Foi unha experiencia moi boa, porque pasino moi ben, conocín xente, outro país, fixen bastantes viaxes, visitín sitios que nunca estuve, entonces para min estuvo moi ben, a verdad. E o sitio no que estaba ben ubicado, a verdad. Sí, non teño queixa, nin da empresa, boa xente, para min perfecto. Perfecto, é algo de italiano, moi pouco, pero algo así. Bastante ben, pensei que iba a ser máis complicado ao principio polo tema do idioma ou por ser un sitio novo, pero ao final, co paso dos días, foi máis ameno levar todo, bastante ben, a verdade. Os compañeiros de traballo, moi bons compañeiros, sempre chegaban en todo, o sea que perfecto. Costoume algo máis o tema do idioma, pero polo resto todo perfecto. Os viaxes e tal, está bastante ben. Non estás na casa, pero sí rotundo que aprendes non só como que en día vivir pola túa conta, senón que aprendes tamén a cultura de outro país e como viven alá. Ademais de aprender a desenvolverse lonxe da casa en outro país, David e Alejandro compartiron esta aventura nunha cidade achegada a Roma, mentres que Guillermo estivo en Conversano, na provincia de Bari, e regresaron con ofertas de traballo. Unha empresa, na que estuvemos os dous, porque estuvemos na mesma, ofreceron traballo aos dous, pero algo que notín co diferencia con España é que ali en Italia non piden o título, pídenche que traballes ben, que seas unha persona seria, e con todo eso, despois de vernos 2 meses traballando, ofrecernos traballo aos dous, estaba moi contento con nós. Pero ali en Italia é como moi distinto. Ali o título dá máis igual, se traballas ben é importante. Pero sí, o único que che dicían era hai que falar italiano. Pero é normal, é comprensible. Pero se fora en España eu quedaba, pero como é en Italia é diferente. Estou pensando en marchar para lá en setiembre, pasar aquí o verán cos amigos así, é algo aínda que teño que pensar ben, pero é unha posibilidade que teño, unha decisión que seguramente tomo. Aínda que é unha formación que ten unha elevada taxa de empregabilidade na comarca, en Galicia. A miña principal idea é quedar por esta zona, por Galicia en general, e pouco máis. Mirar as ofertas, estudialas ben e mirar onde se pode traballar ben. Non foron os únicos estudantes que se animaron a facer o Erasmus, xa que outros compañeiros de ciclos medios e básicos estiveron tamén en diferentes países de Europa facendo as súas prácticas. Houbo alumnos de básica e de ciclo medio. Os alumnos de ciclo básica foron 2, aínda que aquí só temos un representante que estuvo en Portugal, e Maxi tamén é de ciclo medio, estuvo en Portugal tamén, en Pombal, estuvo máis tempo, porque os de ciclo medio van máis tempo,
E despois aquí Pedro estuvo en Parma, en Italia, tamén de ciclo medio de electromecánica. Temos outros 2 alumnos máis de carrocería que estuveron na Bretaña francesa, pero non puideron vir porque xa están traballando, porque o éxito en empleabilidade, sobre todo da xente que vai de Erasmus, é grande. Estes alumnos dos ciclos medio e básico desfrutaron dunha experiencia que definiron de única. Fue una experiencia muy bonita porque aparte es otra cultura, otras personas, mucha educación sobre todo y la verdad es que vale mucho la pena ir de Erasmus porque es una nueva experiencia al final, ¿sabes? Y lo recomiendo mucho porque, joder, son cosas que solo se viven una vez al final. La experiencia estuvo bien, pero aún así yo no volvería. Tengo apego a la tierra, a donde vivo y nada más que contar. Aprendí, eso es importante, aprender y ya está, estuvo bien. Para formarte sí, para aprender fue todo bien, aprendí el idioma también, conocí el idioma, pero estoy como en casa, no en ningún sitio. En Italia muy bien, la experiencia muy buena y aprendí bastante allí en el taller, todo bien. Allí es un poco diferente, pero todo bien, la verdad que bien. Un curso máis, os alumnos e profesores do CIP de Coroso complementaron a súa formación grazas ao Erasmus.